Opa, xentilla da boa! Hoxe, vieiriñas. Non se me ve o sorriso, Cando hai cousa material de mar aí que temos a nosa costiña aí, Fua, enchese o peito. Vieiriñas, estas son vieiras, A vieiriña coñécese tamén por volandeira, oficialmente vieiriña, que é, digamos, a irmán, non? Da zamburiña, que xa non hai. Ou hai moi pouca. Outro día estuven aí atrás buscando unha, a ver se aparecía unha zamburiña por en medio de algunha vieiriña, ninguna. Pero bueno, a min dame tamén, as vieiriñas que as papo igual. E isto é para darvos unha idea. Son estes cacharros de vieiras que cando os comemos na casa van, as lavamos un pouquiño, que outro me decía aquí María, arre carai, despois eu as tiro, porque non hai quen lle quite, quédase o pan relado todo pejado por aí. Eso metemos unha tina con auga quente ou un pouquito de xabón dese dos cacharros dun día para outro, a noite, e ao día seguinte están completamente limpas. Eu creo que as carlamos todo, non? Eu creo que é o xeito de reciclaxe primitivo, porque non solamente van para tal, para pastilla de xabón, para deixar estropar. Bueno, pois eso, moito me enrollo, Unhas vieiriñas con peixe sapo, que temos aquí, e vos meter nesta cuncha, 2 ou 3 vieiriñas, 2 ou 3 anancos de peixe sapo, imos a facer o rustrido e meter aí no forno un pratazo. E, mentras vou facendo, vou dando ideas de como facer e como poder seguir traballando con diferentes peixes e mariscos, combinándolos, por exemplo, nunha concha. E, bueno, é donde andará o gran Rafa Durán buscando esas vieiriñas, buscando ver se chejan, porque este tamén é de potente, Son destes, a última vez estuve con él papando nelas aí ceando os dous xuntos, dixome, deixeite esas. E destas son as cascas. Ah, eso non se come. No. Don Rafa Durán, a ver por donde andas, compañeiro. Ola, Xoan, que amigo, oído encambados, chef. Sí, porque se queres volandeira, eu levoche a mellor volandeira, que está aquí. E para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, xa que estamos aquí ao lado do mar, sabes ese que lle di un outro, que tal vai o teu fillo na piscina? E dille outro, pois, nada mal. No, que nada mal. Nada fatal. Estou con Francisco Somoza, Fran ou Francisco, como queres? Francisco Somoza. Francisco Somoza, patrón do Sargo 2, aínda que a patrona é a muller, Mónica, que está na casa. Como a todos. A que lle mandamos un saúdo, que tamén mo dixo antes. Francisco, teño que levarlle o cociñeiro volandeira. Tedes? Hai volandeira. Dende cando? Desde o día 1 de noviembre. Ata cando? Hasta marzo, finales de marzo. De noviembre a marzo. A marzo, 31 de marzo. Onde se atopa a volandeira? No fondo, en area, non? Area ou fango, depende o sitio, o terreno, depende a zona que traballes. Haberaina por prácticamente casi toda a ría. E con que método, con que arte de pesca se atrapa a volandeira? Vou de vara, ou se non co rastos co talibán, chamalle talibán, pero bueno, rasto de zamburiña, volandeira. Vale. Rastro. Eu son de costa, máis ou menos sei do que está falando, pero se hai alguén de interior que non sabe que o vou de vara, como explicarías? Pois é un aparello que ten un cope, 2 pernas, e leva unha vara para abrir as pernas e rastealo polo fondo. Como unha especie de bolsa, con arado, Exacto. de alguna maneira? Sin arado, a bolsa, un cabo de plomo, e quen abre o aparello é unha vara. Vai tocando fondo, pero sin rastrillar, sino que vai a ras. Vai a plano do fondo. E aí que entra a parte da volandeira? Un chopo, un lenguado, unha pescadilla, unha raya, un peixe plano, sobre todo. Pero sobre todo ides onde hai a volandeira. Claro. Ahora mesmo, sí. A zamburiña, perdoa que pregunte tanto, pero porque teño que entendelo. A zamburiña está mesturada ca volandeira ou non? Pode entrar algunha zamburiña? Está mezclada, onde hai unha e outra, pero é unha parte moi insignificante de zamburiña. Sí. O 99,99% son volandeiras. Aí sí. Zamburiña é moi pouquiña. Isto pasou sempre ou por que será? Sempre. É moi pouca. Hai sitios onde podes tomar algunha máis, pero é moi escasa a que hai. E se che pregunto unha receita coa volandeira? Unha receta, pois
directamente ao forno, con cuncha e todo. Calor ao forno, destapan, elas rompen a tapa de arriba, non hai máis que descunchar esa tapa, un chorrillo de aceite, están listas. E listas? Como se fora na plancha. O que pasa é que sin descunchar, aforas do traballo de descunchalas. Mi má, que rico. Xoanqui, vale che produto? Home, que si vale. Xa sabía eu que sí, como non, se vimos onde está o millor. Francisco, graciñas por atendernos. A ver se aprendemos algunha outra receita, pero eu quedome ca túa xa. Vos mismos, probala. Primeiro hai que probala, despois... Cando o produto é bo, amigo, Despois hai que probala. graciñas. Venga. Agur, compañeiros, mi madriña, aquí as temos, as vieiriñas, volandeiras, como que irades, da igual. Mira esta como fala, mira como está, pim pam, mira, como abre a boca en pecha, me está saudando. Esas as teño medio limpiñas. Ben, homes ten toda a razón do mundo. Colles, metes no forno e punto. Ben, eu vos dicir o xeito, porque aquí moitas veces falamos de que se a prancha e que se o forno e demais. Vale, para facer a prancha temos que telas así. Quitamos. Ahora vamos aquí a mirar como se limpan. Si isto facemos á prancha, para facelo á prancha, esta carne temos que darlle a volta. Si lle damos a volta e marcamos a prancha, imos a perder unha cantidade importante dos seus xugos. Si metemos isto ao forno, cuidado, que está moi rico igual, eu lle boto un poquinho de allo perixel. Allo perixel, aceite, marcamos a prancha, literalmente 30 segundos, como te pases aí xa 30 segundos, e xa temos feito a prancha. Pero, si facemos isto exactamente igual, collemos un machucado de allo perixel, sal, un poquinho de pimenta e aceite. E todo eso, e unha pinguiña, dúas pinguiñas dese machucado de allo, perexil, sal, pimenta e aceite, botamos aquí enriba e metemos no forno a 230 grados a tope, 2 minutos, sale perfecto. Pero ademais, sale que non se lle foi ningún líquido. Todos os seus xugos van estar aquí dentro da cuncha, vais a multiplicar por 2. Vosotros facede como que irades, porque de verdad, la diversidade está ao gusto. Ten outra cousa moi importante que dixo este home, que a él gustalle máis as tamburiñas, que as volandeiras, que as vieiriñas, non? A verdade é que non hai tanta diferencia. Si que é máis grande esta, e o que se diferencia é que a zamburiña, esta lingua, é moitísimo máis pequena e sole ser branca, está aí pegadiña de todo aí. E sole ser branca, pero si a teñen, E despois, cando fala das orellas, fala destas orellas. Ten esta e esta, ten as dúas. A outra está cortada, esta sale hasta aquí. Unha delas sale hasta aquí, sale ao mellor medio centímetros máis, é exagerado. E outra característica da auténtica zamburiña é que esta ten a concha máis ancha e a zamburiña é máis estreita e un pouquiño máis alargada, aparte de ser máis oscura, vale? Así como se diferencian no exterior, e cando está aberta, diferenciase por a lingua sobre todo, a concha sobre todo. É moi sinxelo, diferenciarse, de verdad que é moi sinxelo, non é tan complicado como parece. Bueno, despois, na miña casa sempre as limpamos. Sempre lle quitamos, vou vos enseñar o que facemos. E limpamos, Xa na Marola, mi madriña querida, aí nos anos 80 chegaban. Eu xa comentei algunha vez aquí dos sacos de zamburiñas que tiño ido a buscar aí a Cambados. Penso que eran sacos, non me acordo, eran de 5 ou de 15 kilos, de 5 kilos, penso que era. E xa pasou unha pandemia. Formei, vou coller aquí un pouquiño de auga. Así, para lavala. Vale, e agora vou coller aquí un escovador, e poño aquí. Váleme perfectamente. Vale, moi ben. Vou a buscar unha, esta acaba de abrir agora. Mira como pecha, ves? Vamos deixar que peche para que non digades, colles as doadas. Unha que este ben pechadiña, esta está ben pechadiña. Bueno, vedes aquí o furadiño que hai, que é onde entra o coitelo. Por aquí non vai entrar, por aquí sí. Este é a cuncha plana, este é a cuncha cóncava. Vale, pois vamos a por a plana, tirando así hacia arriba, pinzando así hacia arriba, rompemos o nervio, e listo. Vale? Fora. Trae para aquí. Vamos facer así. É que quero que vexades ben. E aquí sí que o cámara me pilla de mellor. Por eso fago todas estas vaqueradas a veces,
quitamos, tiramos disto, así da faldiña, non sei como lle chaman, esta creo que é o que filtra. Todo isto chamas as branquias, non? Mais ou menos é por onde respira. Pero non sei como lle chaman. Quitas así e máis quitas esta parte negra, ahora pasamos unha auguiña e imos a todas, imos a quitar ya, Despois a parte de abaixo, o único que temos que facer é así. E xa temos aí. Ahora pasamos unha auga, a ser posible, isto tamén é moi importante. Hoxe porque non teño, que vou na facer. Pero auga salgada do mar, Todas. Vamos a quitala así. E xa temos a vianda. E xa temos a vianda. Veña, vai, a pola seguinte. Veña que hai cholla aquí. Limpei algunha, pero... Ainda teño aquí que facer unhas cuantas. Hola, Isa. Que tal? Oh, me ves de limoná, oxe. Hoxe veño cargadiña de limóns. Cargadiña de limóns. Que ben, Pasei limpando unha. Limpando unhas Mira, vieiriñas. Pois eu hoxe non me deschollo, No, por qué? Non, porque che vou facer un beciconsello Non de fastidio. limpeza. De limpeza? Ole. Se soubera facer isto, tamén o faría. Eu sabía de facer eso. A ver, déxeme probar Pero a ver que non me sei, sale. a ver. Déxame mirar. A ver se me lembro, Que non me lembro. Vamos a ver, como non o faja, Mira. acabo. A ver que marquei aquí. Ai, vai, mira, vai. Ole! Non quise facer máis, porque así quedou moi ben. Ai, ben, sí, señor, É mira como meu andar, virdiño. é como andar en bicicleta, sabes? Sí. O O que farda, non, que todo retuvo. 20 anos traballando no circo. Oiches aí facendo malabares. Bueno, eu voume surtir xa, mira, vouche explicar. Explícame. Hoxe é un beciconsello de limpeza, De limpeza. Porque, mira, moitos dos produtos de limpeza que compramos no supermercado Sí. conteñen limón, Sí, sen darnos é certo, conta. sí. Pero moitos químicos tamén que non sabemos, E daquela que pasaron a limpeza máis saudable. Eu estou de acordo Claro, contigo. o vinagre, o limón, o bicarbonato, hai cousas que limpian fenomenal. Unha pregunta, E Isa. hoxe- Hai vinagre, porque o vinagre, vale, non só da caso de viño. Sí, pero hai un sí, vinagre sí, sí. industrial tamén para a limpeza. Efectivamente, hai un vinagre especial que é branco, Quebra, totalmente branco, así como a auga, é que non se sabe, é transparente, transparente, perdón. Sí. Iba a dicir eu, claro, que non é morado como o de viño. Efectivamente. É transparente, que parece auga totalmente. Sí, Pois sí. ese é un vinagre de limpeza, especial de limpeza. Vale. Pero bueno, eu teño dese, pero cando non collo vinagre de viño de toda O a de vida, viño, o barato. O barato, o barato. baratiño de E todo. para limpalo o fondo das botas, cando Ai, che sí. queda... Pero para eso non está o ferro ese, como lle chaman, o ferro que estuvo hasta as narices del. A De nana. frotar. Hai as nanas tamén. Tamén, pero Bueno. así frotas moito, non? Vou che dar 2 por 1 daquela, porque mira... Vale. Ti cando polas as potas de acero inoxidable ou os cuncos, non? Aí Sí, o lume. sí. E debaixo, ou a mellor que fixeche unhas patacas e lávala normal, pero Sí. quedouche aí o fondo ennegrecido. sí. A ver, Tes razón. eu son moi maniática con eso. É daquela ti pose un chorriño de auga e un chorriño de vinagre dese de viño e déxala así 5 minutos, chico. Fervendo, a lume medio. No, así, de Así repós. nada. Sí, Ah, apartado. vale. Eso é mano de santo, Non o sabía, tomo nota. Despois limpas e queda che ese aceiro inoxidable. Mira, as miñas botas teñen 20 anos. Pero se as ves, disme que as comprei onte. Sí, non? Como cho conto, Oye, pois vou Como cho facelo, conto. Pero isto tamén no herdei da miña nai. Pero bueno, Mi eso madriña querida. para aceiro inoxidable, verdad? É para Claro, eso para aceiro inoxidable. Para aceiro inoxidable. Mira, estas non vale. No, para isto No, para esas non. Estas Esas xa así que son doadiñas de Pero, limpar. esas, claro, estas por eso che dicía, Esa é unha estas tamén, maravilla. esta pasa así un matatrapos a la vai. Unha maravilla. Co limón, mira, incluso tamén nestas cousiñas de acero inoxidable, cando lle quedan esas gotas de cal, non, que son moi feas, ou no vertedeiro. É certo. Cando o vertedeiro ten esas gotas de cal así alrededor, pois ti faz un preparado e vache fazer, a ver, Deixame aquí, de limón, cun pouquiño de auga, mesturas así, auga con pouco limón. A ver que collo un cunquiño, non se quería coller este xa. Colle un É moi carquillo. grande, pero bueno. Despois o frejas con limón e vinagre, o quinco Aí está. e É daquela, bueno, ahora Colles aquí os non teño quinquequeños. exprimidor, non? Pero mira, ti exprímelo o limón. Espera que me remanjo, que a mí non me gusta nada chollar así. Aí, preparándote. Mira, exprímelo o limón e mestúralo un pouquiño con auga e despois colles pois un paniño ou un papel deses de cociña, un pano Ajá, ou un algodón, sí. entendes? E polo, móllalo aquí na mesturiña esta e vaslo aplicando. A mampara do baño. A
mampara, que esa sí que esas mancha, mamparas de E tamén cristal. vale este truco. Claro, con esas gotas de cal, meu fillo, que non hai quen lles quite. Desde logo. Pásalle limón. Sempre Xa mo o digo, diredes, o que é estudiar, Claro, Piches, o que é claro, facer eu- carreira. O que é ter un problema destes obsesivo, hai que limpeza. Ai, que a limpeza últimamente xa hai que ser medio obsesivo. Sí, É que agora Ponte aí. mesmo... Ahora, eu estou de acordo contigo, O limón ten que matar e o vinagre non me fastidies. Iso é un desinfectante de toda a vida. Claro, non ves un pouquinho Moi de ben, limón con un pouquiño de limón, auga. un pouquiño de E auga, chico, vale, isto, pero no, mira, no. de fregasuelos. E non gastas nada, ti botaslle así un pouquiño limón na auga do cubo de fregona. Sí. E pasas yo chando toda a casa, ole de maravilla, quedache super limpo. É certo. Entendes? E non usaches químicos. É Que ese é o certo. importante, ó. E co vinagre tamén, Mira. pero o chan, verdad? Incluso o vinagre creo que para madeira, verdad? E co vinagre tamén. Que non afecta a madeira, efectivamente. sí. Pois isto que eu che digo, isto móllalo así ahora, un pouquiño. E pasas yo millor, mira aquí, ves? A estas manchiñas. Non ves que lle quita a cal? E pos grifos. Pos grifo, mira, pos grifo do vertedeiro, pos grifos dos cuartos de baño. Isto é unha maravilla, chico, mira pa Eu aí. digo unha cousa, de verdad que entendo, Mira. pero tesme que explicar mellor. No grifo e máis na mampara da ducha, me explicas outra vez como se fai? Claro, mira, a mampara da ducha. Non, pero faino físicamente, non verbalmente. Senón físicamente vas para o baño e para o grifo e vas enseñando a ver como se fai. Claro, pois isto mesmo, mira. Mira, ves? Non vai... Pasaslle así o paniño. Vale, moi ben. Claro, moi Sigue por largo. todo o grifo, por favor. Claro, biches. Mira pa aí. A ver, pois non me queda quedou aí- nada claro. Mira por outro lado, a ver se sigues limpando. É moito, Que pasa? Vouche limpar porque non temos a mampara aquí, que senón xa me vía... Espera, que xos poño aquí atrás. Non, muller, Ai, que este fago vai eu pa- esta tarde. Espera. Que xa tiña pensado, digo, mañán pola mañán, xa tiña pensado, mañán doulle eu a... Pero biches, quero dicir, mira, Eu froto moito, Paso un día frotando. claro, e isto eu sei isto, pero usas un pano sen problema ningún, chico, isto é unha maravilla. Sí, e sobre sí que é todo certo. iso, é que esas gotas de cal ás veces non hai que nas quite, No, chico. é E hoxe certo. todos temos mamparas desas bonitas de cristal modernas. Sí que é certo, Claro, e tan sucias, porque ademais quedalle aí a grasiña que liberamos do corpo. Ao ducharte, a cos E geles, tens a que co andar champú. botando, e veña spray, se veña non sei que. Claro. Que ademais, Pois eu estou moi de pasas acordo isto. contigo, E despois outra cousa, que mira, que fago eu tamén, que ti usas moita táboa de madeira para cortar. Sí. Que é boísimo. Pois isto xa así co limonciño, mira como Bueno, está aquí. Eso teño feito moita, eso sí que o Claro. fago, Pero É non porque o sabía, boísimo. sino por sentido común de botarlle así un Claro. desinfectante natural como pode ser tamén o limón. Sí. Porque feti quitalle todo eso, os restos de comida. E deixo paso o limón, ou a mellor así esta Vale. mestura, pasolle, deixo reposar aí un pouquiño e despois xo aclaro ben no vertedeiro. Isa, dá gusto falar contigo. Eu, Leria, teño unha cuadra. No, pero das un bon consello, sabes? Sí, porque a mí todo isto gústame moito, é compartir, é contar, eu non jardo nada. Despois dime miña nai, ti non jardas nada para tintar ningún secreto. Porque tamén aprendes por outros lados. digo O eu, que comparte claro. tamén recibe, verdad? Eu penso que sí, Eu está o penso que karma. sí. Este é o karma, xusto. Tal cual. Bueno, pois nada, oye, moitas gracias, desde Nada, logo. deixo aquí detrás, veña. Moi ben. Déixame porque vou a seguir. Eso Ah, non que mo sí? tires, que eso vale ahora xa para limpar mañán pola mañán, que penso limpar todo. Efectivamente, veche tiro xa che queda aí, xa aproveítalo, xa mira ou despois, ao que acabes de todo, limpa a táboa. Limpo a táboa e listo. Vou Claro. pasar un pouquiño as más, sin limón, non? Vale, si, así, sin limón. Teño que buscar un remedio tamén para quitar o cheirume, xa despois de andar con marisco, verdad? É o próximo día, teño que buscar algo así. Pois digo unha cousa, E penso outro que o día? limón hasta funciona tamén. Tamén Ah, que pode sí? ir, sí. Penso que o limón hasta pode O limón, funcionar. efectivamente, xa chiquita ese cheirume do marisco. Bueno, Marcho, Moi ben. deixo os limonciños, Oi, moitas gracias, Unha aperta. Veña, chao. Chao, Isa. Chao. Hai que ainda non acabei que me quedan estas, solamente me quedan estas para apartar, é tremenda esta Isa, é certo, Sabe de todo. E despois hai outra cousa máis, de que dá gusto coller estes consellos, porque moitas veces temos as cousas na casa e non sabemos delas. E sí que é certo. É unha casa, ademais, tamén falo moito con él e demais, e me manda estes consellos, e despois uso o xabón deste de toda a vida. Esas pastillas enormes de xabón que usaban as nosas aboas. Nunca faltou. Nunca. Para lavar a louza, tamén. Bueno, vedes, non o que temos aquí. Agora, para quitarlles, si queda algún resto ou algo así,
o que vamos a facer é lavalas un pouquiño nese cunco de auga que lle vou a botar un pouquiño de sal. Vale. Que un aire, nada máis. Ale. Vale. Moi ben. Isto fora. Aí atrás. Limpamos un pouquiño esta tábua. Isto tamén quero fora. E veña, tralla. Tralla, que hoxe anda aquí. Vai empezar a telexornal e nosotros aquí aínda contando historias da Mili. Aí está. Ben, isto, sal. Unha presiña, Vieiriñas para dentro. E aquí rematamos de lavalas así un pouquiño. Vale. Vale. Ben. Bueno, unha opción. Ahora, o de poñelas, mira, o teño tan calculado, fíxenas tantas veces ao forno, que se asentas ben, todas as vieiriñas nunha plancha de forno convencional, que temos aquí, entran 2 kilos. O teño xa medido. 2 kilos ca súa concha, 2 kilos ben asentadiños. Vale. 9. Eso xa o temos prácticamente para embarcar ca cebola, E, por suposto, imos aló. Culler de madeira. Isto xa fumea. E xa canta. Rostrimos. Rostrimos ben, Sen cortarnos un pelo aquí. Vale. Allo. Que torre, Que torre un pouquiño. Un pouquiño. Tampouco nos queremos desfacer dela completamente, pero que así un aire torrado, sí. Imos botar xa un pouquiño de sal para que vaya sudando. Un dente de allo para estas 4 chéjame perfectamente. Sí. E para dentro con el. Aí atrás fixemos unhas vieiras, non sei se lembrades ou se vichedes o programa, pero fixemos unhas con grelos, do outro xeito. Estaban, de verdade, riquísimas. Ademais, gustame moito, porque aquí traballo con tanta xente que hai moitos deles que non coñecen estas receitas nin estes sabores. Entón, faime moita ilusión, porque, claro, son compañeiros que están comigo todo o día, son sinceros. Cando unha cousa lle gusta ou non, entón, eso é moi bonito. É moi chulo porque te dicen, normalmente, eu non sei se é porque costalle todo. Ao mellor, o din por dar máis razón como os tolos, non sei. Está rico, Sancho, va. Vale. Veña. O allo que non falte tampouco, Este dentiño de allo. Queredes botarlle... Porque identificamos a vieira co xamón, verdad? Co xamón curado, un xamón serrano. Queredes botarlle uns lisquiños de xamón ou de touciño, quédalle ben. Sin fallo, adiante, non vos cortedes un pelo. Adiante con el. Ahora, que así tamén está bon, e non precisa nada máis. Máis cousiñas. O siguiente en embarcar, o pemento doce. O siguiente vai isto, e despois vai o viño, que deixamos evaporar un chisco, un chisquiño, aquí teño un caldo de peixe. Se non o tedes, non pasa nada, vai quedar sabroso exactamente igual. E despois, o último momento, é cando vimos a cubrir, é cando vimos a botar o pan relado, que vai a ir aí a tixola, e máis, para cubrir, vamos botar un chisquiño de manteiga. Un chisquiño porque despois queda un poquinho máis crocante, queda máis torrado por arriba cando metamos o forno. Vale. 7
8, 9. Aí está. Veña que está aquí. Que estou eu aquí e que xa non se torra isto máis que o que precise. Vale, así. Aí está. Agora, o pemento. Chisco de pemento doce ou picante. Como que irades. Remexemos un pouco e aquí este tomate concentrado que solamente imos a botarlle este. Así media culleriña, vedes? Nada máis. Cuidadiño con esta recenda. Oh, que recendo, como mola. Como mola. Ah, unha cousa. Venlle moi guai unha folliña de loureiro, Sabedes por que non a teño aquí? Porque xa lle botei ao caldo. Entón, ao botarlle o caldo, xa teño aquí o aroma. Primeiro, o viño sempre. Unha cunca dun bo albariño, Evaporamos o alcohol. Que se coza aí todos estos ingredientes. Peixe sapo. Para adentro. As vieiriñas non, As vieiriñas hasta bajar o lume non a vou a meter. Por eso vos digo, en este caso, peixe sapo. Ahora, eu teño collido lagostinos, abrilos, partilos así en anaquiños como este, e embarcar con eles. E agora, o peixe sapo é un pouquiño máis duro, polo tanto aguanta esta cocción. Un chisquiño, xa vedes, un cuarto de cunca de un caldiño de peixe, que non o tedes, botades ese chisquiño de agua, non vai a pasar nada, vai a quedar ben igual. Aquí editamos. Temos o peixe sapo xa cocido, Prácticamente cocido. E agora, tendo en conta que a 200, 220 graus unha vieiriña faise en 2 minutos, tendo en conta iso, cando botamos a vieiriña, agora, no último momento, para dentro. Con coidado e velocidade, dámoslle unha volta e seguimos mesturando. Ben, gústame moito. Temos frío, temos o prato frío. Frío nada, que vai facer frío ao lado do forno. E aquí, o pan relado, usamos para mentar un pouco así o líquido, buscar o espesor, e que vai quedar moi ben. Moi ben, moi ben. Un chisquiño máis. Un chisquiño máis por aquí e outro por aquí. Aí está. Disfruto con estas receitas. Son destas tamén que estou cansado de facelas. Moitas teño feito. Moitos. Destos para casa, porque ademais é moi socorrido. Cando non tes peixe sapo, tes outra cousa. E senón con pescada. Con pescada enches esas cunchiñas. E agora o que van a ir ao forno a tope de power, que o teño agora 2 minutinhos. E listo para comer. Bueno, deixádeme, mirade. O único que teño que facer agora é encher estas cunchas, poñerlle un pouquiño máis de pan relado por riba con un chisquiño de manteiga para que torre un pouco e listo para comer, vale? Veña, démonos agora o chisco deste ollo. As cunchas da vieira valen para algo máis que para o cinceiro ou o xabón. Nunha tixola rustrimos a cebola e o allo. Incorporamos o pemento doce e o tomate. Engadimos o viño branco. Deixamos evaporar e incorporamos o peixe sapo. Rustrimos 2 minutos e buscamos unha salsiña usando caldo de peixe e pan relado. Enchemos as cunchas de vieira e enfornamos 3 minutos a 230 graus. Empratamos
e listo para comer. Eu estou ahora mesmo alimentando xa coa receta que ven por aí arriba. Son estas recetas que estou cansado de facelas, sabedes por qué? Porque está chego. Son destas recetas que están moi boas. Donde que lle gusta todo, non hai espiñas aquí, todo de culler e tirar para arriba, para adiante. Así que nada, aprender a facela porque non ten nada, ten 4 cousiñas, é moi aberta a usar con outro tipo de peixes, outro tipo de mariscos e demais. De feito, eu a veces facía un popurrí, cando era un rapaz vos contaba que a mellor facía un arroz de marisco e metía 4 mariscos ou 5, non? Despois vas aprendendo de que menos é máis, non? E te tranquilizas un pouco. Pero de rapaz facía estas cunchas, méxilos, berberecho, todo un burrico, cousiñas así, sin máis. Chapó, quedades para meter jalos de teniente coronel e de aí para arriba. Un biquiño e unha aperta. E ata outro día. Chao. A ver quen reparte isto. Porque hai 4 dieiras, e que somos máis. Vamos tocar con elas, a ver.